Selva de San Juan, limpa cara de grans. O fento macho. Dice a lenda que florece a noite de San Juan. A erva luisa. A erva dos amoríos e das festas. O fiuncho. Ideal contra o mal de ollo e boa para aliviar os gases. Otro mentelo, muy bo para caída do pelo. A macela, muy bo para dores de barriga. O romeu, é a planta que purifica os fogares, é boa para artritis e para reuma. O codeso, a árbore sagrada dos druidas, úsase para facer escobas e, por tanto, limpar. O chopo blanco, moi bo para cicatrizar feridas. Malva. Con un orto e un malvar hai botica no lugar. O mentraste. Ideal para aliviar a picadura das estrugas. Botamos nunha tiniña ou nunha potiña de barro auga de sete fontes. Metemos dentro todas as ervas e deixámolo o sereo, para que o orballo faga a masa nas ervas. E para que o demo non caque en el, poñémoslle unhas silvas ou uns toxos.